Hoxe o Concello do Carballiño presentou as actividades de Nadal que inclúen unha videochamada con Papá Noel e correis magos cos máis pequenos da vila. Trátase dunha campaña que se realiza a través da Compañía de Eventos Culturais Ípica Celta e que intenta suplir a imposibilidad de levar a cabo actos de carácter presencial durante o Nadal, pero que abre alternativa de facelo por medios electrónicos. Diego Fernández, concelleiro de Cultura, dixo que o objetivo da iniciativa é favorecer o cumprimento dos desesos e soños dos nenos e nenas con respecto a Papá Noel e os Reis Magos, que por causa do COVID-19 non ia ser posible facelo de xeito presencial. Tamén explicou como farán que sexa accesible para todos. Na presentación explicouse que a inscrición a través da plataforma ou por teléfono ia ser moi sinxela e axil. Para participar, haberá que inscribirse na plataforma digital www.nadal2020.es ou www.nadal2020.com ou ben chamar o teléfono 641... 585245. A inscripción para Papá Noel será do 25 de novembro ata o 17 de decembro e para falar co Reis Mago será do 25 ao 29 de decembro. A previsión dos organizadores é que nesta experiencia poderán participar alrededor dun millar de nenos e nenas. Intentaremos cumprir os sonhos dos máis cativos eh, Chegando a todos os rapaces e rapazas do Carballiño A través eh, dunha videochamada Onde podrán pois, expresar os seus desexos E cumprir tamén pois, os seus sonhos e eh, Esa parte da infancia que queda marcada Como é a, a visita eh, ou a charla neste caso con Papá Noel ou Correis vagos Algo que podía pasar desapercibido pero que estamos vendo que dende o o preanuncio que fixemos, pois eh estamos recibindo chamadas de moitísimos concellos de Galicia eh que ven nesta innovadora actividade, pois eh unha saída a, a algo que vai ter moitas dificultades para facerse de forma presencial e dende logo pois aquí no Carballiño xa fomos os primeiros en dar o paso en facelo con todas as garantías e tamén chegando a todos os rapaces e rapazas. En os rapaces que, que, que non teñan conexión, se lle, vai, se lle vai habilitar un teléfono, e tamén se vai poder asistir a súa casa, os que non teñan conexión, o dispositivo electrónico irá unha persona cunha pantalla ata a porta da casa para que quede garantizado tamén pues, aquelas personas, que aqueles rapaces ou rapazas que, que non dispoñan dos medios. Tamén na, na propia inscripción se fará un guiño o comercio local. O comercio local sabemos que está a pasar pois, pues, eh, certa dificultade e, dende logo, pois, pues, tamén queremos animar a que a xento teña presente. Non? Así pois, neste Nadal, todos os nenos e nenas carballiñeses poderán conectarse con Laponia ou Coriente para manter unha conversa con Papá Noel ou os Reis Magos. Unha ilusión que este ano está sendo un pouco mermada pola pola dificultade que estamos a vivir con con esta con esta pandemia, pero bueno, creíamos que tamén é importante que esa ilusión non non decaiga e non e non veña abaixo. Eh, como ben dixo Diego, eh a idea elaborouse dende fai moitos meses, un, a idea que naceu aquí no, no, no Concello do Carballiño, a partir aí empezamos a traballar un poquinho en como poder levar a, levar a práctica, e de feito o éxito da idea e do plantamento inicial foi, foi tan grande que chegou eh, a... A, ou vai ser chegar eh, a, a exportarse a moitos concellos de Galicia. Xa eh, irán facendo publicacións según, según vayan pasando os días pero vais, vais exportar a moitos concellos de Galicia. Como ben dixo Diego, o registro vai a ser moi, moi, moi sinxelo, é dicir, vai ser a través dunha plataforma, a plataforma hai nadal2020.es, Eh, con catro sinxelos pasos indicar o, o, o Concello o, o ser, a, a campaña se si vai ser para Nadal ou para, ou para Reis e catro datos persoais evidentemente nesos datos persoais van indicarnos o, os datos do neno eh, e os datos do Do, do pai e unha pequena eh, pequena e importante eh, autorización para polo tema da lei de protección de datos que sempre tan, tan importante nos mundos que vimos é autorización a realizar eh, a videochamada eh, o seguinte dos pasos sería coller cita e hora eh, na cal eh, pois os pais de millóns lle veñen para, para recibir esa videochamada e como sabemos que, que Papá Noel e os Reyes Magos e os Reyes Magos son máxicos, automáticamente nese día, nesa data que o pai que o pai o indicaron, eh, dende Laponia ou dende ou dende Oriente, Cruzanse eh, esas esas chamadas aos fogares dos nenos neste caso do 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 Carballiño con esa ilusión que lle vai a dar.